Ben, moi bo día. Hoxe o Bloque Nacionalista Galego presentamos en Vigo a campaña nacional que imos desenvolver dende xa e nas vindeiras semanas e meses baixo o título Na Galiza, Paz, Soberanía e Dereitos. Unha campaña que para a súa presentación en Vigo acompáñame nesta comparecencia a compañeira Lucía López, que é a responsável nacional da organización do BNG. Esta campaña é a resposta ao contexto que hoxe afronta a sociedade galega frente a un PP, frente a un Partido Popular instalado claramente no mesmo discurso da foto das Azores, que serviu daquela para xustificar a guerra do Irak e que agora pretende instalar a idea de que os dereitos humanos ou a democracia se exportan bombardeando escolas e asasinando crianzas. E tamén frente a un Partido Socialista que non pasa dun pacifismo de cartón pedra, como volveu demostrar onte no pleno do Concello de Vigo, ao se aliñar sen ningún tipo de disimulo, sen ningún tipo de complexo, co Partido Popular en contra da moción do Bloque Nacionalista Galego a prol da paz en rexeitamento do militarismo e para enfrentarmos tamén as consecuencias da guerra. Frente ás posicións duns e ás contradicións doutros, o BNG defende unha posición firme, coherente e clara que se sustancia nesta campaña baixo o lema Na Galiza, Paz, Soberanía e Dereitos. Unha campaña que inclúe de maneira expresa o rexeitamento do BNG a que a cidade de Vigo sexa a sede para a celebración do desfile do Día das Forzas Armadas. Dende o BNG temos que insistir en que non se pode invocar ou non a guerra, non se pode falar e defender a paz e despois promover un acto de clara exaltación militarista e españolista que ademais vai estar presidido pola monarquía como é o desfile das Forzas Armadas. O BNG insistimos na idea de que a paz non se defende con propaganda militarista ou exhibindo armamento e facendo desfilar a centos ou miles de soldados polas rúas da maior cidade do noso país. Vigo é unha cidade comprometida a fondo, comprometida a eito coa paz. E, dende logo, nós cremos que non se pode asumir que é absolutamente incompatible con esa defensa da paz que haxa quen queira patrocinar que a nosa cidade se converta no epicentro do militarismo no conxunto do Estado español e, por iso, tal e como defendemos onte no pleno, o BNG vamos a seguir a insistir en rexeitar que a nosa cidade acubille, dea espazo a este desfile e, por tanto, vamos a reclamar, como xa estivemos a facer, que o Concello de Vigo non pode nin colaborar nin directa nin indirectamente coa súa organización. Moi bo día, grazas por acompañarnos hoxe nesta ronda de prensa. Efectivamente, como comentaba Xavier, desde o BNG poñemos en marcha esta campaña baixo o lema Na Galiza, Paz, Soberanía, Dereitos. Unha campaña que imos desenvolver ao longo de todo Galiza, nos vindeiros meses, e que, por suposto, tamén vai a ter o seu correlato nesta comarca, nesta cidade de Vigo. Estamos a vivir un momento crítico na historia da humanidade onde os Estados Unidos e a OTAN intentan morrer matando, intentando evidenciar o seu poder económico, político e militar, construindo inimigos permanentes e alimentando a idea dunhas ameazas inminentes para justificar a guerra, que só trae destrucción e sufrimento para os povos agredidos, é unha clara ameaza á paz mundial e ten tamén, como estamos a ver, consecuencias directas sobre a vida do pobo galego. E frente a isto vemos tamén unha Unión Europea absolutamente sumisa e ao servizo das estrategias do imperialismo. E as consecuencias de todo isto xa se están a sentir, como dicía, na Galiza. E desde BNG queremos sinalar as responsabilidades políticas. Por un lado, temos un Partido Popular que está completamente aliñado e entregado á estrategia da guerra imperialista, apoiando sin fisuras o incremento do gasto militar e a lógica da OTAN, dos Estados Unidos e do xenocida Netanyahu. Mas tamén é profundamente contradictoria a posición do PSOE, como ben sinalaba o compañeiro Xavier Pérez. Porque non se pode encher a boca con non á guerra mentre o goberno do Estado impulsa o maior aumento do gasto militar da historia recente e participa activamente nesta dinámica de exaltación do militarismo. No ano 2025, o Estado español gastou máis do 2% do PIB en defensa, o que supón arredor de 34.000 millóns de euros, unha suba que representa o 45% en relación co orzamento de defensa do ano 2024.
Ningunha outra partida, nin sanidade, nin educación, por poñer só 2 exemplos, experimentou unha suba semellante. E ao mesmo tempo temos o Partido Popular a fronte da Xunta de Galiza que está desviando tamén recursos públicos para seguir alimentando a industria militar. Aí está, por poñer un exemplo, o grupo de traballo posto en marcha xunto coa multinacional Indra para promover proxectos no ámbito da defensa que desde a Xunta de Galiza xa anunciaron que prevén destinar nin máis nin menos que 200 millóns de euros de recursos públicos. É dicir, os cartos das galegas e dos galegos destinados a alimentar a lóxica militarista, seguir alimentando a industria armamentística e a guerra, mentres a sanidade ou a educación pública esmorecen. Desde o BNG defendemos unha alternativa clara: a neutralidade, a saída da OTAN, a saída do Estado español da OTAN, a redución do gasto militar e o investimento en servizos públicos e en políticas sociais, a devolución dos espazos militares ao pobo galego para usos civís e a oposición firme a calquera intento de recuperar o servizo militar obrigatorio. E para entender a magnitude do que representa o gasto do diñeiro público en defensa, vou a poñer un exemplo. Só o último lote dos misiles Patriot que o Estado español acaba de adquirir aos Estados Unidos poderíase rescatar até 3 veces a autoestrada AP9 e poñela ao servizo das galegas e galegos cunha autoestrada pública, galega e sen peaxes. Até 3 veces só con eses lote dos misís Patriot que o Estado español acaba de adquirir. En paralelo a isto, asistimos tamén na Galiza a un intento do branqueamento das institucións militares. Nos últimos anos, incrementouse de forma evidente a presenza militar en espazos civís nunha estratexia deliberada de normalización do militarismo e de penetración ideolóxica no pobo galego. Como vai acontecer, efectivamente, como comentaba Xavier, o 30 de maio, aquí en Vigo, coa celebración dese desfile das Forzas Armadas españolas. Un gran acto de exaltación militarista, un auténtico despregue propagandístico que o único que pretende é normalizar a presenza do exército español na Galiza. E desde o BNG pedímoslle formalmente ao Goberno do Estado español que cancele a organización deste desfile. De non facelo, o pobo galego expresará o seu rexeitamento na rúa coa manifestación nacional que a plataforma Galiza pola Paz ten xa anunciada para esa mesma data e que desde o BNG apoiaremos. Para dicir alto e claro que Galiza non quere ser parte desta deriva militarista e españolista absolutamente fora de lugar. Este evento é claramente incompatível coa defensa da paz, ademais de ser un dispendio injustificável de recursos públicos. Como ben denunciaba o compañeiro Xavier Pérez aínda non fai moitos días, eses 400.000 euros que o Ministerio de Defensa vai destinar únicamente para a instalación do palco. Como dicíamos, o PSOE non pode pregoar o non á guerra mentre se enchen as rúas da maior cidade da Galiza con militares, armamento e símbolos dunha monarquía que representa un modelo anacrónico e alleo aos valores democráticos. Este tipo de actos non son neutros, son propaganda. E este desfile forma parte desa estrategia máis ampla de normalización do militarismo e de xustificación dunha carreira armamentística que só beneficia as grandes potencias e a industria da guerra, mentres os povos pagan as consecuencias. Por iso, desde o BNG facemos un chamamento ao conxunto das galegas e galegos, ao conxunto das viguesas e vigueses, a expresar o seu rexeitamento e a mobilizarse para impedir que Galiza e Vigo sexan escenario desta propaganda bélica. Porque nun momento no que se nos quere arrastrar a unha lóxica de medo e control social para xustificar a guerra, é máis necesario que nunca defendermos o dereito dos povos a viviren en paz, sen inxerencias externas e podendo exercer a súa soberanía.